O próximo 20 de setembro caduca a concesión do servizo de recollida do lixo da Mancomunidade Serra do Barbanza, na que se integran 9 concellos. A menos de 2 semanas da data de vencemento do contrato, non se ten convocado a xunta reitora da entidade, polo que a situación da empresa e dos seus 160 traballadores continúa no aire. Se está dicindo que vai haber unha prórroga, pero é que realmente nos órganos colexiados, que é onde se ten que discutir iso, se non se convocan, non vale que o presidente da Mancomunidade, neste caso o alcalde de Carnota, diga que se vai a facer unha prórroga, se non é discutido entre as persoas que poden tomar esa decisión. Esa é unha actitude totalmente antidemocrática. Entón, como non son convocados os órganos, nin parece que vayan a ser convocados antes da finalización desa prórroga, do día 20, o que vai haber unha prórroga forzosa. Que quere dicir unha prórroga forzosa? Un servizo esencial como é a recollida do lixo e a súa xestión non pode ser abandonada por parte dunha empresa da noite á mañán. Polo tanto, esa empresa está obrigada a continuar dando servizo. Iso sí, vaise dar nas mesmas condicións que ata agora, pero nunha situación, digamos, que legalmente pois non dá todas as garantías. Malia que si houbo reunións con carácter informal, hai máis de 4 anos que non se convocan os órganos colexiados da entidade, algo imprescindible para a toma de decisións que permitan adaptar o sistema de xestión de residuos urbanos á normativa europea. Nos o que pedimos, sobre todo, é que se convoque a xunta reitora e a asamblea que leva todo un mandato legislativo sin convocarse para que se podan tomar decisións ao respecto. A Mancomunidade se saque adiante e poida dar o servicio para o que se proxectou e nas condicións nas que se proxectou, cumplindo todos os pactos que nos chegan dende Europa e todas as exixencias que veñen. Temos que pelexar polo bo funcionamento da planta, porque que a nos como concello exíxennos tamén que lle deamos solución ao tratamento dos residuos urbanos. Segundo os nacionalistas, a situación é agora máis preocupante despois de que o Ministerio de Transición Ecolóxica amosara a súa aposta polo modelo de xestión de 5 fraccións en detrimento do modelo húmedo seco que aplica a planta de Serbia, polo que urxen a convocar a xunta de goberno da Mancomunidade de xeito inmediato.